Moi boas, corísticos. Vedes ben a partitura? Supoño que sí. Vale, vou a explicarvos como vai a nosa canción Sweet Love, Sweet Chariot. Vale, hai dúas partes diferenciadas. A parte do retrouso, que sería esta, que se repite dúas veces, ¿sí? E a parte do que sería a letra da canción, a estrofa da canción. Como vedes, aquí aparece que as sopranos son as que están facendo toda a parte da letra da canción e o resto do que serían as cordas estarían simplemente repetindo unha parte da canción, vale? A verdade é que, bueno, en principio vamos a facelo así, aínda que realmente a min o que me interesaría sería que non fora sempre desta maneira, ou seja, que non sempre as sopranos estiveran facendo o que sería a voz principal da canción ou a estrofa da canción. Entonces, en principio estudiadevos a vosa voz, que logo cando nos xuntemos xa veremos como faríamos. Isto, claro, é unha escoita por maquinucho e xa sabedes que queda un pouco, bueno, queda un pouco iso, maquinucho, o sea, non ten moito xeito. Entonces, por exemplo, aquí que vedes que hai unha blanca, a mí non me dá moito xeito, eu tiño escoitado outras versións, e esta parte a fan un pouco máis longa e a min gustame máis porque me parece que queda máis natural, vale? Non varía en cuestión de notas, pero sí varía en cuestión de duración das notas, vale? Se nos escoitamos isto, se escoita tan, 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 e eu alongaría un pouco máis tan, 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 da, tiran, vale? Entendedes? Pero bueno, vamos a centrarnos única e exclusivamente no que é a parte armónica, no que é a parte das notas, para que o teñades máis fácil. Vamos a facer unha primeira escoita en xeral, coas 4 cordas, para ver como sería máis ou menos por maquinucho o resultado final, vale? Vale, este sería o resultado final. Eu agora mesmo estou utilizando o programa Encore, pero vamos a facelo, a semana pasada vos puse no blog unha explicación de como escoitar ou como poder ver esta partitura en un arquivo polo programa MuseScore, que, repito, é gratuito e sirve para calquera tipo de software. Mac, Linux, Windows, da igual. Entonces, vamos a verlo mellor polo MuseScore e así de paso reforzamos un pouco a explicación que vos pusen a semana pasada. Entonces, vou directamente aquí, ¿sí? O arquivo MIDI, ¿sí? Non o que pon en Core, sino que pon MIDI, MID. Dou co botón dereito do meu rato, abrir con, e vou a seleccionar MuseScore. Xa se está abrindo o MuseScore e saeme a partitura, vale? Entonces, eu vos decía que se ides a ver a
aparece aquí na fiestra, na ventana, aparece mezclador. ¿Sí? Entonces aquí podemos seleccionar que é o que queremos escoitar. Se queremos escoitar todo, con darlle aquí o play, xa está. Se queremos escoitar unha voz sola, pois quedou, por exemplo, vamos a escoitar agora a soprano. Entonces vou a dar o solo e escoitamos a soprano. Vale, isto sería a soprano. Vamos a escoitar agora o que farían as contraltos. E damos a play. Vale. Vamos a escoitar agora sopranos con contraltos, vale? Para que teñades referencia sobre todo no que é a parte da estrofa, a segunda parte. Vale, moi ben. Ben, quitamos isto e quitamos isto e vamos a escoitar, vamos a seleccionar o solo en tenor para poder escoitar o que farían os nosos tenores.
Bueno, aquí non aparecen as últimas notas, pero sería tarara, vale? Non vos asustedes, señores tenores, porque podedes facelo na octava de abaixo, vale? Aquí está un pouco agudo. Vamos a escoitar entonces tenores con sopranos para ter tamén unha contextualización sobre a voz principal. Moi ben, pois agora só nos queda escoitar os baixos. Poñemos sol aquí na voz dos baixos e escoitamos. Vale, obviamente na tesitura que temos nós, que teñen as nosas contraltos 2, vale? O sea, que non vos agobiedes. Escoitamos, como non, soprano máis baixo. Bueno, pues ata aquí a explicación de Swing Low. Espero que o teñades claro para poder estudialo e o gallá dentro de moi pouco podamos estar xuntiños todos para poder cantala. Vale? Un biquiño moi grande e ata a próxima semana.